Porque, xente, este sábado, día 25, xa vos falei nalgún directo deles, pero este sábado, día 25, ten lugar este pedazo festival, que é o Festival Entre Pontes, que ten lugar en Rábade. E no cal, como vedes, están Lontreira, Tecor Societario, Berta Franklin, Catalina Grande Piñón Pequeño, Tetetas Van e Marqués de Vilapodre DJ. Evento que é necesario destacar, é necesario comentar que é de carácter absolutamente gratuito, entrada de balde, o cal é unha auténtica pasada, porque este cartel ben valería pagar uns cartiños. Para que, se algún de vos quere ir, se algún de vos lle apetece e pode ir ata Rábade, eu oxalá poder ir, porque preciso moito volver a ver a Lontreira en directo, preciso moito ver a Berta Franklin, que os vin no Caudal Fest o ano pasado, quero ver a Catalina Grande Piñón Pequeño por primeira vez, Tecor Societario, que ten que ser unha pasada, bueno, en fin, pasar o día ali en Rábade. Vamos a poñer para que vaiades, para que coñezades o horario, porque aparte de ser completamente gratuito, ten lugar no campo da feira. Este horario, xente, comezan ás 2 menos cuarto, ca sesión vermú, e rematan máis tarde das 2 menos 25 con Marqués de Vilapodre DJ. O sea, é para ir todo o día, para estar en Rábade todo o día, ata a última hora, e deixalo todo bailando e cantando. Vai haber actividades familiares a partir das 5 da tarde e a 7 o festival Oli, que me mola o de festival Oli. E despois, ás 8:30, comezan os concertos, comeza a festa con Berta Franklin, que xa vos digo, son de Lugo, é unha banda de Lugo, fan un rollo que, eu espero que ás 8:30, non sei como será o escenario, pero un rollo que no Caudal tocaron moi temprano e creo que mola moito máis a súa, porque é así un rollo psicodélico, por así dicilo, un poquinho de electrónica, así, moi curioso, a verdade, moi curiosiño, e ojalá teñan, hai un sexa de noite e teñan aí un espectáculo de luces ou que acompañe a súa actuación con algo de luces que lle fai gañar moito. Caterina Grande Piñón Pequeño son de León, paréceme que son un grupo dos máis divertidos que hai agora mismo. Se vos para que vos fagades unha idea, se vos falo de Mi fritos and the Guimichitos, que collen cancións típicas, danlle unha volta ao seu sonido e as fan así cun toque máis roqueiro, pois Caterina Grande Piñón Pequeño sería esa búsqueda da diversión, da risa, de pasalo ben, pero con letras completamente orixinais, con letras con denuncia, con letras con mensaxe e con letras que ten pinta, a xente que coñezo que foi a velos en algún directo, en algún festival, vai a ser un directo moi divertido e moi espectacular, e que a xente que vaya seguro que non o olvida. Vai a ser ademais a súa primeira vez en Galicia, van a estar creo que no Castelo Rock, e me parece que hai algunha data por aí que pode salir máis, pero van a estar no Castelo. Esta vai a ser a súa primeira oportunidade, e eu de vos, sabedes que eu digo cousas, algunhas son tontería, pero eu de vos aproveitaría esta data ou o Castelo, porque este grupo pinta a que pouco a pouco vai a ter moito máis peso. Vai a continuar a noite con Lontreira ás 11:05 da noite, Lontreira, trío de Vilagarcía, xa vos falei aquí, o sea, Lontreira creo que xa os coñecedes todos. Vinos no Fit de Vilalba e teñen unha actuación na que os tres se complementan dunha forma increíble, moi divertido, a voz de Adri en directo é moi guai e é un acerto seguro. Siguen con Tecor Societario, os cales eu non os vin nunca, están este venres tamén, antes de estar o sábado en Rábade, están este venres aquí na Coruña, na Disfrutona de Lorzán, con outro grupo que agora non me lembro o seu nome, perdón, pero están na Disfrutona de Lorzán, a ver se podo ir a velos. Música do país, un grupo que promete moita caña, vai a ser un casi peche moi divertido. E despois Marqués de Vilapodre DJ, que non o teño controlado, non sei que tipo de música toca, pero ás 2 menos 25, segurísimo, que entre as bebidas que le ve a xente, entre o que xa vai estar todo o mundo de saltar, de cantar e de deixalo todo no campo da feira de Rábade, vai dar igual o que toque, porque seguro que vai a ser un peche que vai a ser moi divertido. Dame moita mágoa,
moita pena non ir, porque quería, pero non se pode estar a todo. O sea, a min a verdade que tiña moitas ganas de ir. O ano pasado tiveron un cartel moi interesante tamén, non puiden ir por enfermidade, e este ano non se pode estar a todo. Oxalá ter multicuerpos e poder estar en todos lados. Pero bueno, se algún de vos lle coincide estar en Rábade ou que teña o sábado libre, acudide porque, joder, xente, un festival destas características completamente gratuito, tantas horas de diversión, con grupos moi bons que podrían perfectamente cobrar moita entrada, hai que coller e apoialos e darlle moito cariño, e se ides alí, consumide nas barras, porque, oye, xa que é gratis, pois deixemos cartos nas barras.